Marco el tuyo. Estoy vomitando. ¿Qué te metes? ¿Qué me voy a meter? ¿Nada? Imos. E iremos, que siempre somos eso. Vamos. Hola. ¿Ya era hora? ¿Dónde estaba? Estaba en la puerta de esa verana, la que no echaremos. Estábamos esperando la fiesta de hoy. ¿Qué cantas vos? Bastante bien. A ver, ahora ya estoy soñando. Tanta fiesta se toma loco. Ok, claro. A ver, nada, esta manera de irme con dos y más esotas, pero nada, no me levanto ni físico, digo que no. Seres un pesado, siempre igual. Espera, no marches. Sabela chega á súa casa e senta na súa cama, a pensar no que acaba de suceder no bar, cando comeza a lembrar cousas da festa. A súa cabeza dá voltas e voltas. Como podía ser que había cun home ela non ter nin idea? E ainda por riba tomando só unha copa en toda a noite. Carol, apetece vir á miña casa? Rematar un traballo, pero despois avísete a acércome por ali. Vale, quedamos en iso entón. Xa falamos. Tía, estás ben? Que che pasa? Levo uns días con antollos e náuseas. Creo que unha vez que che baixou. Pois... agora que o dís, xa os pasou tampouco me baixou. Vírate con un home, pero ti non recordabas que ao mellor era porque estabas drogada e deron a abusar de ti. Sinto. Por eso ahora todo encaixa. Non pasa nada. Teño algo moi importante que contaros. Que che pasou? Pero estás segura? Como é eso posible? Pero como vas a abortar? Como has dicho con say something, I'm giving up on you. Que é iso? Podo te explicar, iso é... Non tes probas contra mí. Por iso estabas tan raro cando falamos de embarazo. E por iso estires co aborto. Non por alcohol, oxe estica a droga e non respetamos nada. Pasou algo. Que pasou? Nos vimos a Toli correndo. Suicidouse Sabela. Que dis? Temos que chamar a policía. Meu Deus. Policía. Axuda, a miña amiga suicidouse.
Relájese e diga onde está. Cando cheguemos, xa nos contarán o sucedido. Quedou embarazada por unha violación. O culpable foi o noso amigo Toño, que a drogou o moi... E tamén pola presión de todo o que ia sufrir co aborto e iso. Relájese, vamos para lá. Dígame onde está. Estou na casa da miña amiga. Acabamos de topar o seu corpo. Deus, como lle lo vou decir a súa nai? Ti chamaras, verdade? Como te atopas? Mellor, grazas. Sabías algo? Notáchela rara. Sabía que nos contara de que estaba embarazada, pero non esperaba que se suicidase. Non tiña que rematar así. Podes dicir algunha razón pola que Isabela quixera suicidarse? Notáchela rara estas últimas semanas? Nos único que soubemos era que estaba embarazada. Sospeitábamos que fora na festa, do momento que non recordaba. Non imaxináramos que o pai fora Toni. Como puido facelo? Dicir algunha razón pola cal Isabela quixera suicidarse? Notáchela extraña estas últimas semanas? Fai dos meses fomos a unha festa e ao día seguinte Isabela non recordaba nada. E aí foi cando comecei a preocuparme por ela e a preguntarme que lle podía suceder. Fiou en nós e os seus amigos para contarnos que iba a abortar. Buscando apoio e acusaron de matar a un neno. Creo que ali foi cando perdeu a esperanza e a ela mesma tamén. Creo que xa sabes o que vai pasar. Voume asegurar persoalmente de que pases o resto dos teus miserables días nunha cela e penso escoller un cárcere no que a maioría de presos sexan violadores, para que te sentas como na casa. Pero claro, a axencia dime que teño que facerche unhas preguntas para intentar atenuar a túa sentenza. En resume, por que o fixeches? Ela só me vía como amigo. Nunca se fixou en min, fixera o que fixera. Que ia facer eu?